As cores do Samaín. As cores berraban entre elas. Todas querían ser a cor máis representativa do Samaín. Querían que a xente o escoitar o seu nome pensando nesa noite terrorífica. O vermello dicía: eu son a cor do sangue, pero eu son a cor dos gatos das meigas, interrompeu o negro. O amarelo dicía que era a cor das follas secas. O azul, a do ceo escuro da noite. E o branco, a dos esqueletos. Todos foron pintar cousas da súa cor. O amarelo e o azul discutían por un zombi. E sen querer, misturáronse facendo o verde. Así que fixeron as paces. O amarelo e o vermello querían ser a cor das cabazas. Entón, tamén se misturaron e fixeron o laranxa. Logo, o vermello e o azul discutían por ser a cor das meigas. E ao misturarse, saiu o morado. Pero o negro tamén quería representar as bruxas. E como non les gustaba a mezcla de morado e negro, repartíronse. A parte de arriba para o negro e a de abaixo para o morado. Así foi como as cores decidiron non pelexar e entenderon que se necesitaban unhas as outras. Que o Samaín tivera as mellores cores.